A paixón de Ramiro Carregal polo mar quedará para a memoria nesta escultura en forma de veleiro que os amigos do empresario quixeron agasallarlle polo seu 91 cumpleanos. Que mellor lugar para facelo que o Club Náutico de Ribeira, do que é socio fundador e presidente de honra. Tamén ostenta a presidencia de honor da Fundación Amigos de Galicia, de quen partiu a idea de realizar esta escultura, elaborada con pedra dunha canteira de Rodeiro e mármore de Alicante. Nós con Ramiro todos os anos, cando cumpleanos, el nos convida a celebralo con el. Entón, pois, hasta ahora todos os anos lle facíamos unha especie de obsequio ou de regalo. Este ano decidimos, que cumple 91 anos, pois facerlle un regalo vinculado, que estamos sempre moi vinculado ao mar e ás regatas, e ao mesmo tempo facerlle un regalo que quedara a presencia en algo que creou el, como é o Náutico de Ribeira. Mais alá dunha celebración, este acto quere ser unha merecida homenaxe ao presidente do Grupo Frinsa del Noroeste pola súa traxectoria no ámbito empresarial, pero sobre todo no eido social. É constante a colaboración de Carregal Rei con entidades sen ánimo de lucro que traballan cos máis desfavorecidos, así como a súa implicación en todo o relacionado coa cultura e co deporte. Precisamente no transcurso desta homenaxe, Ramiro Carregal fixo entrega á Escola de Vela de Ribeira dunha nova furgoneta. Un regalo do señor Carregal a Escola de Vela, que é do Náutico, por suposto, a Escola de Vela e equipo de regatas do Náutico, os chavales que estaban practicando a vela iniciándose, 8 xa competindo, e desde logo o que agradecemos moito, porque xa había unha que xa había donado el fai 15 anos, pero bueno, estaba en mal estado, e entonces ahora, pues, para nós é unha satisfacción que os muchachos e muchachas cando se desplazan a Coruña, a Vigo ou outros sitios a competir, pues, vayan unha furgoneta, un vehículo pois novo, moderno e seguro, que é moi importante. A multitudinaria asistencia a esta homenaxe deixa constancia do afecto e admiración que esperta o empresario. Rodeado dos seus amigos, insistiu en que continuara co seu labor de mecenado como legado nesta terra na que naceu e na que dixo agarda morrer o máis tarde posible.